Aquí estamos, 10:31 da mañá e hoxe queremos falar dun recoñecemento que pon en valor o cuidado, a dedicación e a humanidade da enfermaría, especialmente pois cando se trata dos máis pequenos. Dúas profesionais do Servicio de Radioloxía do Complexo Hospitalario Universitario de Santiago, elas son Inés Rial e Cristina Pérez, veñen de ser distinguidas co primeiro Premio Nacional no Congreso da Sociedade Española de Enfermaría Radiolóxica, celebrado pois recentemente en Pamplona, polo seu traballo de investigación sobre os cuidados de enfermaría na sonocistografía, que é unha técnica, agora nos explicarán elas, pero que permite diagnosticar certos trastornos urolóxicos en nenos e nenas sen empregar radiación dun xeito seguro e non invasivo. Un estudo que destaca o papel esencial da enfermaría para garantir a comodidade, a seguridade e o benestar dos pacientes máis pequenos. Os están connosco, aquí as temos xa nas nosas pantallas, para falarnos deste premio, pero tamén da súa vocación, da importancia da investigación e do día a día dunha profesión que coida con ciencia e tamén con moito corazón. Moi bo día, Inés. Hola. E María, que tal, como estades? Benvidas aos estudos de Radio Líder Santiago e parabéns por este premio, por este recoñecido estudio. Moitas gracias. Como foi esa noticia, cando os chegou a noticia de que eras as enfermeiras distinguidas con este premio no Congreso de Radioloxía? Pois a verdade é que foi unha sorpresa, non o esperábamos para nada. Sí? Non contabades? Non, para nada. Foi unha auténtica sorpresa. No, presentábamos dous pósteres, un deles era defendido e defendeuno a miña compañera Inés estupendamente. E eu creo que foi o gran mérito para poder conseguilo o premio. E a verdade é que non pensábamos que fóramos a conseguilo porque somos moitas persoas as que vamos a este tipo de congresos e demais, entonces son congresos nos que aprendes de outros compañeiros, dos que problemas que podas ter diariamente, que ves que te entenden, entonces vas máis que nada eso, a formarte, a compartir o teu día a día no teu traballo e non esperas que che den un premio por algo que xa estás tan acostumada a facer, non? Claro. Eu creo que eso é o que máis nos chocou, sí. Este premio chega sobre o estudo que realizachedes dunha técnica que se chama sonocistografía, que moita xente pode descoñecer. Como o explicaríades en que consiste esta técnica e para que se emprega? Bueno, pois basicamente son para nenos que teñen refluxo vesicoureteral. Eso significa que normalmente a orina tense que quedar na vexiga e non pode subir para arriba, para os uréteres. Entonces, pois son precisamente para diagnosticar estes casos nos que hai aí algunha alteración estructural e sube para arriba a orina. Entonces é para velo. Faise cunha ecografía e ao mesmo tempo utilízase un contraste que se pon dentro da vexiga para ver se sube ou non, ou está ben. A quen se adoita facer esta proba? Cales son os trastornos urolóxicos máis frecuentes tratados ou que se diagnostican a través desta proba? Pois eso, precisamente o denominado refluxo vesicoureteral, que son alteracións normalmente conxénitas, é dicir, que nacen con estes problemas que normalmente o que lle provocan son infeccións frecuentes de orina. Cristina, que papel xogades as enfermeiras e os enfermeiros nesta técnica? Pois eu creo que como en todas as técnicas que tratamos con pediatría e con nenos moi pequenos, pois importante asegurar a comodidade do neno dentro do que se pode, tendo en conta que non é unha proba cómodo para eles tampouco, e facemos unha labor importante tal vez na revisión previa dos historiais dos pacientes para asegurar as alerxias, que evitar ter despistes ou complicacións despois, aseguramos que os coidados queden claros unha vez que se fai a proba, que os pais podan formar parte tamén do procedemento da técnica, pois non sei, creo que son varios puntos así. Como é o voso día a día no servizo de radioloxía? Un
tema peliagudo. Pois a verdade é que tocamos varios Sí. puntos, varios, digamos, técnicas. Sí. Nós concretamente traballamos tanto no que é facendo tags con contraste, resonancias, biopsias. A verdade é que Todo tipo de procedimento que poda entrar no TAC resonancia, idade da igual, neno, adulto, adolescente, o sea, un amplio Un abanico, amplio de abanico temos, procedimentos sí. e de Sí. edades. Vos traballades moi en contacto cos técnicos, Sí. a unión da tecnoloxía e da ciencia, pero o voso traballo, dende logo, require moitísima empatía. Sí, e xa que falas do labor dos técnicos, eu creo que tamén é importante salientalo, porque moitas veces dá a sensación de que non están e son as que se encargan de todo, case, porque a maquinaria manexan a elas. Cando nos chegamos ao servizo de radioloxía, as enfermeiras vimos moi acostumadas a facer cuidados de enfermería con pacientes de planta, urxencias, unidade de cuidados intensivos, que non ten nada que ver con traballar nun servicio de radioloxía, e a primeira persona que che brinda sempre axuda é a personal técnico. Eu sempre digo, se me formei no servicio foi gracias a elas, entonces eu creo que tamén é importante darlle o valor que merecen. Justamente, ademais, agora que estiveron en folga e demais, que estiveron aí reclamando os seus dereitos, que o temos aí moi reciente, e que parece que non están e si teñen un papel moi salientable, que si se debería tomar en conta. Entonces, eu creo que como compañeras que somos, deberíamos traballar e traballamos en equipo. Hai que darse conta que nos na sala estamos única e exclusivamente con o noso técnico. Entonces, tes que traballar con ela, entenderte con ela e sacar o mellor de cada Un apoio mutuo. É un apoio mutuo, sí. Un apoio mutuo que se traslada nesa empatía que brindades aos pacientes, e que nos casos dos cativos, pois que de seguro que chegan pois con moito medo, con moitos nervios. Sí. Como facedes para axudarlles? Bueno, pois, o primeiro de todo é que cando se trata de pacientes pediátricos, de nenos, hai que explicar. Hai que explicar o procedimento que lle vas a facer. O sea, é como un adulto. Ti non podes chegar e empezar a facer as cousas sin explicarlle. Lóxicamente ten que adecuarse, no, o que é o lenguaxe a súa idade, pero tens que explicar, porque se non lle explicas van a estar máis nerviosos, non che van a colaborar, vai ser todo moito máis difícil e máis traumático para eles. Pero se lle explicas dunha maneira calmada, adecuada á súa idade, pues todo vai mellor. Os pais que poden estar con eles dentro, e tamén se teñen algún moneco ou algún xoguete que lle teñan moito apego, pois tamén o poden levar, que tamén lle brinda como máis tranquilidade. Sí. Cristina, queres apuntar algo? No, estou completamente de acordo, que é importante explicarles as cousas, porque moitas veces tendemos a dicir, son cativos e non nos entenden, e non é verdade. Sempre preguntan, os nenos sempre preguntan, me va a doler? Claro. E a moitas veces é bo dicir, pois mira, vaiche doer hasta aquí, e ora vouche facer así, e vouche tal, e iso que é? E vaslle dicindo. E os nenos demandan esa atención tamén, e creo que sí que é importante salientar que hai que tratalos pois como son, como personas, inda que sean piquirrichiños, eles teñen o seu conocemento, e é moi importante poñerse tamén ao nivel deles para que o entendan. Moi importante a sensibilidade a vos, a dos técnicos, a de mostrarlles agarimo, non? E tranquilizalos pois, ante calquera proba. E os pais que veñen moi asustados. A ver, realmente os pais tamén teñen un papel... a ver, ti tes o teu fillo e tes que vir a facerlle unha proba deste tipo, calquer tipo de proba que teas que traer, non é agradable. Entonces tamén hai que telos en conta. Claro. Considerades que este tipo de recoñecementos como que acabades de recibir pois axudan a visibilizar todo ese traballo, todo ese estudo que hai detrás, esa investigación que facedes? Sí, eu creo que é unha axuda importante. Totalmente, sí. En calquer tipo, non só no noso, sino en calquer tipo de recoñecemento de enfermería é moi importante, porque a parte investigadora de enfermería sempre queda como máis relegada en segundo plano e sempre se relaciona investigación con medicina, con médicos, e non é así. A enfermería tamén ten un gran papel de investigación, que eso que por vindo a radio e isto tamén e con premios, pues tamén se reivindica esa función. E nós estamos aquí porque fomos ese o primeiro en póster, pero hai moita xente que presenta, hai moita xente que vai a moitos congresos e non teñen non se lles dá ese aprecio, non, pero si esa importancia, e tamén é un labor que fixeron, sabes, inda que non leven o seu premio. E como queda eso, pues queda moi relegado sempre o papel de enfermería na investigación, e sí, creo que se debería dar moi importante. Sí. A investigación creo que en xeral en todas as ramas debería darse pues un poquinho máis de impulso, tal vez.
Canto tempo estivechedes investigando para realizar este estudo? Pois a verdade é que a revisión bibliográfica foi así rápida porque tampouco que haxa moito sobre o tema, non? Sí, no, o que é deste tema en enfermería concretamente, que é un dos problemas que dos cuidados específicos de enfermería non hai moita información, o sea, aí tamén é un pouquiño tema de investigación, entón, pois... E nos queríamos teñirnos a eso, o papel de enfermería, non queríamos irnos polas ramas falando de outro tipo de cousas que non viñan ao conto, si hai moita xente que aporta e demais, pero nos queríamos realmente recalcar o papel da enfermería e non hai moito, non? É que o que falábamos, non hai moito a nivel de investigación. Si noutras ramas, é verdad que radioloxía parece como que non se ve que poda ser algo moi enfermero, porque o que falábamos non é o típico cuidado de enfermería que podes facer noutro tipo de servicio, nunha planta, pois nunha unidade de cuidados intensivos ou nunha urxencia, é dicir, son distintos papeles e como que non se lle dá tanto aprecio mellor ou tanta visibilidade tampouco, sabes? De cara ao futuro, que vos gustaría seguir estudando no ámbito da radioloxía? Nós temos proxectos aí, sí, temos aí algúns en mente que, bueno, aínda de momento son ideas e proxectos. Sí. Podemos adiantar algunha cousiña sobre eles? Estámoslo madurando, sí, porque necesitamos aí bastante. Hai moitas variables sempre cando. Aínda nos deron hoxe outra idea e a verdad que tamén é unha idea moi boa con respecto a seguindo esta línea e tomarémola en consideración, sí. Tamén en radioloxía pediátrica. Sí, e sobre este de procedimento sobre a sonocitografía. Sí. E entonces pois sí que nos gustou a idea que nos unha parte do comité, isto vai a través dun comité científico e demais, é unha parte do comité científico, ao mandarlle ora o traballo, temos que mandar un traballo escrito e demais, e nos deron unha idea, que eso sí que queríamos puntualizar e agradecer ao comité científico que nos valoraran, que iso é moi importante. E o traballo que lle supón, e o seu traballo que lle claro. supón, iso tamén queríamos sí que recalcalo. E como comezachedes vos no servizo de radioloxía? Canto tempo levades? Eu levo 8 anos. 8 anos levo, si pasa o tempo moi rápido. Pois nada, eu o que é tempo non che sei decir, porque eu empecé como contratos como eventual, e pois nada, o típico de un día en radioloxía, outro día pois en urxencias, e ao final, bueno, pois agora hai un ano e pico que estou nunha interinidade e en radioloxía, pero bueno, de tempo traballado xa en radioloxía xa é un Sí, vai xuntando, porque entre as idas e venidas que estuvo indo e vindo cos contratos e tal, xa vai xuntando. E tiñades claro dende un principio que queríades estar en radioloxía ou foi unha especialidade pois que se cruzou no voso camiño coa que empezache despois a traballar? No meu caso cruzouse. No meu tamén, no meu tamén, porque radioloxía é eso, no que é para enfermería no hospital está como... É un gran desconocido, sí. Bastante desconocido. Sí. Entonces non é algo que te plantees. Eu collín ali a miña plaza porque era algo que quedaba e fun para ali a probar e ao principio non me gustou nada, non vou mentir, nada. Ahora si me gusta, vexo que podese aportar moito. Non é simplemente chegar, pinchar, poñer. Temos un traballo importante de trasfondo que non se ve. E no caso teu tamén creo que máis ou menos acabaches igual ali. Tamén foi completamente fortuito, eso é o típico contratos que che dan, telos que coller, e agora tamén para coller a interinidade tamén o que había, entón, pois acepto. Pois mira, dunha maneira fortuita que chegachedes a esta especialidade e que hoxe se ve distinguida pois o voso traballo con este estudo. Deses cuidados que falabas, Cristina, deses cuidados tan importantes que facedes en enfermería, no ámbito da radioloxía, cales son? Pois creo que máis ou menos é o que estábamos comentando. Non é só a parte, os pacientes todos que veñen facer unha exploración veñen moi nerviosos, entón hacemos unha parte de tómatelo con tempo, séntate tranquilamente, explícalle, dille, e eso non nos lo permite moitas veces o sistema. Entonces temos a parte empática que dices ti, dos cuidados máis ben psicolóxicos a veces. E despois temos a revisión dos historiais que facemos todas as compañeras, temos que revisar previamente os historiais dos pacientes para ver que son aptos para a realización das probas. Ese é un traballo que tampouco se visualiza nin se ve. Durante o procedimento non é só o procedimento de facer no noso caso no taquirresonancia, que temos que na administración de contrastes e demais, pois hai que canalizar as vías, poñer os contrastes e demais, non só se limita a eso.
limítase a máis cousas, limítase a saber que ese paciente poda ter unha reacción no momento que pode pasar e tes que ter unha atención urxente, pois non sei que máis se me ocurre ahora mismo, É que temos tan intrínseco, sí, que a hora de pensalo hasta costa verbalizalo. Sí, e que creo que tampouco valoramos na súa medida moitas veces. Nos cando nos deron este premio pensamos, que ben, o póster, guau. Pero tampouco valoramos como algo tan importante. A repercusión está vindo agora. Sí. E claro, como que o temos eso como moi mimetizado en nós, non? Nos facemos este traballo, se acabou e xa. Eu penso que a vosa profesión é totalmente vocacional, non sei se estades de acordo comigo, e que influe moitísimo pois a vocación, non? A hora de transmitir eses coidados a todas as persoas que así o precisan. Efectivamente, é moi vocacional, tenche que gustar, senón non che gusta. O que pasa que eu sempre digo unha cousa, tampouco podes acarrear, non? Carga de traballo ou diferentes, problemas, non? Que como en todos os traballos ocorren día a día, pois cargalos porque é vocacional. Eso tampouco se pode, o sea, todo ten un certo límite. Nese sentido, sí. Pero bueno, que a vocación é fundamental, eso sí. Se non traballas con vocación, sobre todo nesta profesión, estás abocado ao fracaso, completamente. Queimaste rapidamente. E xa de por sí xa te queimas, porque hai días en que te queimas o teu traballo, como en todos os traballos, pero eu creo que si tenche que gustar. Estou completamente de acordo en que che ten que gustar. E que lle diríades, aliñado co que estades a falar agora, a todas esas persoas que están estudando o grado de enfermería, e que dentro de nada, pois que van ser profesionais como vos, que poden estar prestando servizos no servizo de radioloxía ou no complexo hospitalario universitario ou en calquera sitio sanitario, en calquera centro. Que mensaxe? É complicado, sí. Eu estou pensando o mensaxe que me deron a min cando empecé na enfermería e non é moi... Eu tampouco. Non, porque senón xa... que é unha profesión bonita. Sí. Que sí é verdade que temos moitos escollos no camiño e que hai días que matarías a 200 personas se puderas, pero que sí ten unha recompensa personal moi importante. E que tamén esa recompensa personal depende do que ti aportes e que non é solo esperar que che den, ti tes que dar moita parte de ti e hai días en que ao mellor te tes que quedar máis horas do que ti considerabas, que tes que vir antes do que ti considerabas que terías que ser porque o teu horario, meu horario é de tal, non funciona. Pero eu voume todos os días contenta para a miña casa, ainda que a veces me enfade no traballo porque digo, isto debería facerse así, isto non sei que, eu sou moi rosmona. Pero creo que o que temos de bo é que te vas coa tua conciencia tranquila e decir, fixen o meu traballo hasta aquí, fixeno ben e podo marchar tranquila. E iso é o que teñen que saber, que teñen que esforzarse en facer o seu traballo ben. Ter en conta a persona, porque ahora cada vez hai menos empatía, eso que falábamos de empatía, cada vez celase menos cos pacientes, coa xente que ven pola porta. Sí, ti crees? Sí. Sí, ahora mesmo as novas xeracións son xeracións moi formadas e moi preparadas. Eu creo que a min cando eu acabei, a min dame 1000 voltas que cando eu acabei, vamos, son xente moi formada. E creo que lles falta ese pelín de decir vou falar con ele, vou explicar e vou... non teñen eso que a nos inculcaron, nunca te acerques a nadie sin explicar e sin decir, oye, mire, veño aquí, mire, voulle tocar aquí, voulle facer isto, voulle tal, non, directamente fan a técnica e non falan, e iso está algo que hai que traballar, non sei como, pero hai que traballalo. Por exemplo, nós temos moitos alumnos e eu son das que lle digo, hai que falar primeiro, dille, e vai, e explícalle, e dille, porque se non escoitas a persona tampouco podes empatizar con esa persona. Claro. Entonces eu creo que é un punto importante e que é unha profesión dura e que hai que collela con cariño. Claro. Pero merece a pena. Eu creo que merece a pena. Eu non me arrepinto en ningún momento da miña profesión. Moi importante, como dis Cristina, humanizar ese trato de cara aos pacientes. Eu creo que é moi importante. Tratar a persona como che gustaría que a ti te trataran. Claro, lógico. Sí. Máximo no voso traballo, pois na que as persoas van porque teñen algún problema. Justamente.
e non todo o mundo ven igual e cada persona as noticias pois levas como gestionas como as e tes que adaptar a cada persona, non a todas as persoas te podes tratar da mesma maneira, porque non todos están pois no seu emocionalmente pois igual, entonces tes que xogar un pouco con adaptarte á situación emocional e personal de cada persona, de cada paciente. Coincides con Cristina Antón en todo o que comentaba pois de cara a esas novas xeracións de enfermeiros e enfermeiras? Totalmente. De feito, eu teño unha hipótesis que é, sin demonizar as tecnoloxías, eu penso que ten moito que ver co uso, co uso de que as novas xeracións están facendo das novas tecnoloxías, que ao final sí que acaban afastándote do que é a relación interpersoal cara a cara. Entonces, que aí ao final estáse vendo no que é nos estudantes de enfermería, pois eso tamén. No que está pasando na sociedade en xeral, pois tamén nos vemos na nosa profesión. Tampouco hai que generalizar. No. Porque hai nos maravillosos, estupendos, hai profesionales boísimos e moi válidos ahora mismo que están salindo nas promocións. Eu creo que este ano, por exemplo, tuvemos xente moi válida, o ano pasado tamén hubo xente moi válida. É dicir, eu creo que realmente a xente, e vese eso, a xente que lle gusta e a xente que non lle gusta, xa se ve desde que empezan, desde que entra pola porta, xa se lles ve, que ves na cara xa dis, ui, ese, xa se lles ve ese ansia, esa, sí. Bueno, pois Inés e Cristina, foi un placer conversar con vos. Graciñas polo voso trato, pola vosa humanidade, polo voso bo facer, e parabéns por este premio. Graciñas por achegarvos ata aquí, ata os nosos estudios de Radio Líder Santiago, a chegarnos pois ao traballo que facedes tan importante dende o Servicio de Radioloxía do Hospital Clínico Universitario de Santiago, que, como ben dicides, pois igual é un área da que non se fala tanto como a doutras, e da que a enfermería é un pilar importantísimo xunto cos técnicos e técnicas que traballan con vos a diario. Graciñas. Gracias a ti, gracias por a oportunidade. Gracias. Grazas.